A Consellería de Emprego, Comercio e Migración, a través da Escola Galega de Consumo adscrita ao Instituto Galego de Consumo e da Competencia, ven de pechar o seu programa Infonadal 2025 nos centros educativos para dar paso a partir desta semana á etapa da iniciativa no marco das actividades de conciliación e ocio organizadas por concellos e entidades sen ánimo de lucro co gallo destas datas festivas. En concreto, máis de 3.300 alumnos e alumnas recibiron nocións sobre consumo responsable e sobre dereitos básicos das persoas consumidoras en preto de 40 centros educativos. O programa Infonadal nos centros desenvolveuse en concreto entre o 25 de novembro e o 19 de decembro, promovendo un total de 75 actividades para todas as idades, incluídos xogos para aprender dunha maneira lúdica distintos aspectos relacionados co consumo responsable a través da posta en valor, da etiquetaxe ou de mecanismos de control da seguridade de produtos como os xoguetes. Estas accións encádranse dun labor de impulso, apoio e asesoramento que leva a cabo a Escola Galega de Consumo a través de accións de educación e formación como cursos, obradoiros, conferencias, publicacións ou estudos. Neste senso, compre destacar que este organismo forma unhas 20.000 persoas de todas as idades cada ano, con preto de 700 actuacións.